Deixamos. Bos días. Bos días, moitísimas grazas por estardes aí e por virdes a conferencia de Natalia Jardón. Falamos un pouquinho dela, era licenciada en Filosofía pola Universidade de Oviedo, fixo un máster no País Vasco, despois voltou 5 anos en Noruega, en Noruega onde se fixo doutora, cunha tese sobre a súa fala, o galego do Navia, e agora está facendo un postdoc na Universidade de Viena. É articulista, aparte de escribir artigos científicos, todo iso é articulista, unha persoa moi comprometida, moi combativa, racionalmente combativa contra a esquizofrenia que está vivindo Asturias nestes últimos anos alrededor das súas linguas, concretamente da nosa. Coa súa non teñen problema, pero coa nosa teñen bastante problema. Ela é membro da Asociación Axuntar, que é unha asociación nova, que, digamos, colle o testemunho de asociacións que existiron como a Bertal ou como a antiga, de moitísimos anos, Mesa para a Defensa do Galego de Asturias, que presidía aquel Beni Fernández Braña, un médico de Boal. De Boal ou de Ilao? De Ilao. Ben, eu non teño máis nada que falar, simplemente quería comentarvos que a cousa en Asturias está complicada. Si hai aquí unha negación, ás veces, se hai negacionismo sobre o galego, en Asturias hai un dobre negacionismo. O máis terrible é que o negacionismo en todas partes procede da ultradereita, non? Vemos o que está pasando co catalán de Aragón, vemos o que está pasando co catalán de Valencia, pero o terrible é que o negacionismo en Asturias proceda de sectores progresistas, ou que se din progresistas, e que negan o galego. Unha evidencia científica, como hai quen nega o cambio climático, pois iso, o que non teñen primos na Universidade de Sevilla, pois andan a negar o que, o sea, negan que o ceo sexa azul e que a erva sexa verde. Natalia Jardón, deixemos con ela. Bueno, hola. Moitas gracias, Quique. O primeiro, dous apuntes. Agradecerche moitísimo que poder falar aquí e contarvos un pouco como está a cousa en Asturias e darvos aí unha visión xeral de que é o que está pasando. E segundo apunte, que vou falar en noso galego, pero tamén un pouco mezclado con castelán, porque non sou falante completamente competente. Ali non é escolarizado en galego, nin tan as cousas moi complicadas. Antes era un pouco porque tías que escolarizarte en castelán, pero agora non é só que teis que escolarizarte en castelán, sino que si teis a oportunidade de dar algunha clase na túa lingua, non é a túa lingua, porque é o que ellos te dicen que é a túa lingua. Imos falar de todo eso. E el elefante que veis na portada, pois vais a entendelo, quizá algúns de vosotros xa listis el meu artigo sobre el elefante na habitación, pero para os que non o liches, pois vais a entendelo pronto. Bueno, imos empezar. A charla vai estar separada en dúas partes. Unha vai ser a forza da razón e a outra vai ser a razón da forza. E despois imos concluir con un pouco de esperanza. Imos empezar por a parte positiva, imos empezar por a forza que ten a razón. Vou empezar con Dámaso Alonso, que supoño que moitos de vosotros conocedes, non? E vou empezar por el porque normalmente a Academia da Lingua Asturiana úsalo nel seu beneficio. Eles dicen, é que Dámaso Alonso xa falaba de gallego asturiano porque xa creía que era unha mezcla entre gallego e asturiano. Entón, imos ver Dámaso Alonso en realidad que dixo. Imos poñelo en vídeo e imos ver se ten razón. Y yo me considero gallego aunque nacido en Madrid, porque en realidad tengo 3/4 de sangre gallega de las dos riberas de Eleo, porque la ribera opuesta a Ribadeo, el Castropol, es asturiana.
Asturias políticamente o administrativamente, pero en realidad es de raza gallega y de lengua gallega, con rasgos ligeramente dialectales con relación al gallego interior de Galicia. Pero es un gallego, un dialecto que pertenece al gallego que se habla hasta Navia. Bueno, pues sí. Seguramente habría que ponerles el vídeo a los da Academia da Lingua Asturiana, a ver si siguen pensando que siguen citando a Damas Alonso como lo citan. Pero, bueno, sin entrar en temas de raza, porque tamén eran outros tempos e, bueno, xa sabemos. Eu non reivindico, nin eu personalmente, nin a asociación, non reivindicamos razas, nin non falamos nesos términos, porque na miña sincera opinión non ten sentido, pero, bueno, eso é outro debate. El debate que eu quero fer agora é lingüístico, puramente lingüístico, e os datos que vou presentar son propiedades lingüísticas. Pero, así a modo introductorio, pois vou mostraros tamén unha cita, un vídeo, un audio de un falante, unha falante do noso galego. Vale, como procedo aquí? E yo? Pepe Ferreiro, que pode ser, bueno, é moi conocido en Asturias, igual en Galicia non, pero gústame esta cita que dice: son un cidadano asturiano e a miña cultura é galega. A nosa cultura é, a ver, eu penso que habería que preguntar individualmente, pero non se trata tampouco de... É verdad que temos rasgos culturales que son diferentes, distintos ao resto de Asturias, pero tamén el resto de Asturias é diversa tamén. Non fan lo mismo na Cuenca que máis al oriente, Villaviciosa non é lo mismo que no Concello de Valdés, e, bueno, que culturas diversas hai non só nosotros, pero eu penso que se estudia a fondo, pois se toparán moitas diferencias. Pero gústame esta frase porque hai moita xente que pode decir isto en privado e despois en público, pois depende. Bueno, e aquí vos traigo un audio que gravei hace fai uns anos da miña abuela de Concello de San Martín e vou mostrarlo simplemente como sonaba, non? Como tamén as patacas que estaban metidas, bueno, xa estaban en días, e el huele chungo que tía Sara un día que la trasplantara cando botei as patacas, as veces ten patacas junto ao horto, trasplantaras ali en vaso onde botar os poucos de guisantes que vas a casa. Como tamén... Bueno, vamos ir viendo as propiedades que ten a variedade que falamos de Leonavia, pero antes gustaríame decir que a estrutura da charla vai estar basada en informe que presentamos como asociación, es decir, que as cousas que vou a decir non é que sean mías da miña cosecha, sino que son mías, pero tamén son de outros compañeros con los que traballei del informe que presentamos al Consello de Europa. Presentamos un informe sobre o estado da lingua galega en Asturias en enero. Bueno, esta é a nosa asociación, a página web é asuntar.eus, parece, si recordo ben. E, bueno, aí tedes el PDF con el informe completo en castelán e en inglés, estamos traballando na versión en galego. E esta é a foto de cando fomos a Madrid, que foi cando conocín en persoa a Quique, e pasámoslo moi ben, e tamén acordome dun momento que foi cando puxen el dicionario de Aenlle, puxen yo, porque estábamos denunciando que a xente da Academia de Lingua, os maestros, seguindo as líneas da Academia de Lingua Asturiana, eles dicen, no, é que non temos materiales, é que non tal, é que non cual, e eu, Quique levou el dicionario a Madrid e eu puxen yo encima da mesa aos do Consello e dixenlles, é que ten materiais. Outra cousa é que non queran abrilos, pero los hai, porque é un libraco así,
e puxenlo encima da mesa, e foi o momento en el que os vin máis, non só sorprendidos, pero interesados. Tuven, a los que non entendían el galego ni el castelán, tuven que decilles máis ou menos como estaba feito, abríronlo, miráronlo, e foi un momento como de, tamén para ellos, aunque sea un órgano consultivo que non ten poder ningún, foi un momento de, por lo menos, de levar el tema a un ámbito máis internacional. Bueno, pois aquí tedes el mapa cos concellos que son galegofalantes en Asturias, máis ou menos a línea divisoria sería el río Navia, y estas serían zonas de transición, aunque para los académicos y el gobierno de Asturias la transición es toda, pero bueno. Bueno, un pouco de historia. Esto está sacado del informe en versión castelán, entón vou a ir un pouco rápido para que me dé tempo a contarvos un pouco todo, pero bueno, as terras de Leonavia tuveron sempre como entre Lugo e Oviedo, en términos de dependencia. Y bueno, en el siglo XII quedaron incorporadas a Oviedo, pero bueno, Lugo continuó teniendo influencia y bueno, con más anterioridad, en la época romana, pues Leonavia estaba dentro de la Galaecia, y tamén hai la división que fixeron os romanos, digamos que obedecía a criterios étnicos, porque como contaban los escritos, pues el río Navia separaba a los pueblos galaicos de los astures pésicos. Es decir, que cuando Damaso Alonso habla de raza, pues bueno, hai certa relevancia, pero isto era xa antes cuando a conquista romana. Y bueno, sí, el feito de que eran terras aisladas, pues tamén seguramente supuso, para a conservación da lingua supuso, bueno, foi positivo, non? Por lo menos hasta hace unhas décadas. E xa temos textos del siglo XII nel mosteiro de Santa María de Vilanova, que son completamente relevantes e importantes, fundamentais para a lingüística galega. Outra cousa é que se traten en Asturias, que non se fan, porque nos cursos de eonaviego, que xa falaremos del nome, pois non mencionan estas cousas, porque claro, senón, pois ten que explicarlo. Entonces, bueno, esta é a lista de propiedades distintivas del dominio galaico que están presentes en todo Leonavia. Estas propiedades van dende a Costa da Morte hasta Río Navia. E son, pues, hai cousas fonolóxicas, morfolóxicas e sintáctico-semánticas. Hai máis, pero aquí temos algúas. El inventario de 7 fonemas, que non existe en el dominio astur-leonés. 7 fonemas que despois, bueno, falando con meu padre, pode que haxa máis de 7 fonemas, ou al menos que, en el caso de la E, non está claro se son 2, se son 3, en el caso, se decimos, eu non sei, penso que non sei distinguillo, pero producillo, pero podedes pensar en algo como alguén que vai con presa, despois alguén que fai o a presa, e despois daquén que ten el can preso. E esas 3 es, pois, al menos para algúns falantes, parece que son 3 grados de abertura. Non sei, iso sería xa para investigar máis. Ausencia de diptongación de vocales semiabiertas. Bueno, eso é lo de que é corpo e non cuerpo. Igual isto xa lo tedes moi masticado, e se non, decidme se vou... Se estou explicando demasiado, decidme, porque non quero aburrir a nadie. Pérdida de N, la má ou mano, morfolóxicas, ter eu como pronome, forma che para lativo, douche, forma che como forma de pasado, biche, contraccións pronominais, xa chodín, dativo de solidaridade, echevos, non, vou combinar os dous, echevos, pero tamén vou decir algo como evos as 8 e teño as pitas sin pechar, que iso decía lo mi bola. Primeira persona de pretérito en in, como os salí, e logo sintáctico-semánticas, cando decimos
casi non do aparcado, que non existe en el dominio asturleonés. Perfecto teño feito, pero nun sentido repetitivo, que é necesario, porque en asturiano existe, pero en asturiano hai exemplos recollidos na gramática que poden ser de unha vez, e en galego parece que ten que ser sempre repetido, por lo menos no presente. E logo, pois, el perfecto este de xa tuvera ou xa salira ou cousas así, pois todas estas. Hai máis, pero de momento penso que son bastante... E lo importante aquí é que non se contestaron, non tuvemos o caso de que vise alguén e dixese non, pois teño evidencia de que non é así. De momento estou esperando a que salen con algo. Bueno, que pasou? Vamos a fer un pouco, seguimos facendo historia. Entón, que pasou nos 80 e 90? Pois foi un momento histórico. Unhas circunstancias nas que hubo un resolvimento de identificación das linguas propias e el caso de Asturias galego-falante non estaba nos documentos oficiais e en realidad os falantes non tiñan que defendese os seus dereitos. E ainda peor, empezaban os envistes de transculturalización por parte de Asturias Central. E neste contexto foi cando naceu o grupo de Ilao pro defensa da nosa lingua. E a persoa que liderou esta iniciativa foi Benino Fernández Braña. E Beni foi un referente, soubo poñer en marcha un equipo de traballo de filólogos e lingüistas que vou citar agora na seguinte diapositiva, das universidades de Oviedo e de Santiago. E este grupo pasaría a historia como decía aquí, que a Mesa para a Defensa del Galego de Asturias, a MDGA. Formaba parte deste equipo, como eu son de Boal, pois vou citallo, formaba parte deste equipo el catedrático Celso Martínez Fernández, que, entre outras cousas, dirixiu un curso de aspectos generales del gallego de Asturias, en Oviedo, nel ano 1990. E isto quero señalarlo porque houve un tempo en el que chamar gallego a nosa lingua non se fía menos asturiano. Isto tuvo que decirlo Rodrigo Cuevas en Twitter a Barbón, fai uns días non, fai uns meses, é que isto foi un pouco a pega. Pero xa veremos el tweet porque é moi curioso. Entón, o traballo de Beni culminou, e do equipo de traballo culminou coa publicación das primeiras normas ortográficas e morfolóxicas del galego de Asturias en el 90. É un libro que pinta así, non sei se supoño que algúns o conocedes. E estos foron os expertos lingüistas que participaron. Bueno, podo nombralos, pero xa los vedes aí. E bueno, como fixeron? Bueno, os materiais consultados, además de textos medievais del Mosteiro, foron os seguintes. Pois dicen, además de material inédito, recopilado en 7 puntos de Asturias no Atlas, e dicen unde, pois tamén se manexaron monografías propias de Leonavia e tamén, monografías e as de Damos Alonso sobre os oscos, de aspectos, de Damos Alonso, que tamén ten moitos traballos de xente de os oscos. Vale, bueno, pois hasta aquí todo foi bastante ben, pero chegamos a outra parte, que é a razón da forza. E para entender un pouco de onde ven, porque é difícil de entender, eu ainda non teño resposta, pero para contextualizar un pouco el tema, pois pareceme que esta cita que puxeron nun informe da Bertal 2007 pareceme acertada e pareceme que contextualiza ben a problemática de Asturias. José Luis García, que foi dos Oscos, fala en el 76, describe un pouco a situación, non?
Y dice, por una parte su forma de hablar, sus costumbres, sus comidas, apuntan claramente hacia Galicia. Por otra, su adscripción administrativa les vincula con Asturias a todos los niveles. La visión que tienen de Galicia concuerda con la experiencia de su vida cotidiana, a la que tras un largo periodo de migración, por la falta de recursos suficientes, y tras la experiencia diaria de una insuficiencia de servicios y un duro trabajo, han aprendido a minusvalorar. Asturias, por el contrario, se inscribe dentro del marco burocrático al que tienen que acudir para obtener permisos y recursos. Su imagen es de alguna forma superior a la que tienen de ellos mismos. Allí se dirige gran parte de la emigración del concejo porque piensan que las condiciones de vida son mejores. Ante estos hechos, no cabe duda de que su identidad profunda es con la cultura gallega o su cultura gallega, a su forma, a la que sin embargo minusvaloran de la misma forma que se minusvaloran a ellos mismos. Esto pienso que es importante porque nótase bastante a nivel social. Y después, si nos movemos en el tiempo y vimos hasta el 21 de septiembre de 2023, encontramos a Barbón tuiteando. ¿Y Barbón qué tuitea? Pues dice: entre Nalla y el Leo no se habla gallego, se habla, fala e o naviega. ¿Y por qué? Porque lo dice Barbón. Y da gusto escuchar a la gente, esto es como muy folclórico, ¿no? Da gusto escuchar a la gente de aquellos concejos hablarla con naturalidad. Esto es como si va a un zoológico y dice, no, pues da gusto ver los bichos y tal, como saludan, parece que te saludan, tal. Pues se trata de su lengua materna. Y Rodrigo Cuevas, claro, esto tuvo impacto porque Rodrigo Cuevas es famoso, entonces, claro, non é como se eu le digo, Barbón, que dices? Pero Rodrigo Cuevas tuvo que contestar, Barbón tuvo que contestar. Rodrigo Cuevas le dice, a ver, por favor, negacionismos no. La ciencia dice que el gallego es el gallego que se habla en Asturias, igual que el catalán en zonas de Aragón o castellano en media Latinoamérica, e non te fai menos asturiano. E Barbón quiso responder, ne que dice a Academia da Lingua, nada, non soubo. Despois temos carteles en el centro médico, esto es en el hospital ahí en Leonavia, medidas sale en castellano e como vedes sale en asturiano, pero non sale en gallego, e isto non é en Oviedo ni en outro sitio, isto é en Leonavia. Despois temos a web del Principado de Asturias, que está en castellano e logo podes ir á versión en asturiano, pero non hai versión en gallego, porque pa que? Despois temos a nova iniciativa de escuelas de 0 a 3, les escuelines, porque todo el mundo en Boal dice les escuelines, e en os Oscos non che digo nada. Bueno, estos son... Podo poñer tamén a RTPA, a página web, e veredes que tamén trae certa información en asturiano e en galego, pois nada, obviamente. Entonces, un pouco o que dixen eu nun artículo foi que en Asturias hai un indigno desaxuste entre lo que é a realidade lingüística do noso territorio e el reconocimiento da mesma a nivel mediático e institucional. Tamén hai unha sensación de que a defensa dos chamados dereitos lingüísticos que tanto os asturianistas están todo o día con eso, pois limítase aos dereitos sous, pero se falas asturiano, senón, pois os dereitos son moi relativos. E bueno, esta frase é que, bueno, nunha reunión que tuvimos con representantes de política lingüística, claro, eu dixenlles, a ver, é que na xunta tú entres aí, se supone a xunta Principado, que se supone que representa a todos os asturianos, e é que só topas carteles en asturiano e en castellano, e por que non en galego? E claro, pois esta persoa respondeume, bueno, ni siquiera me mirou, pero dixo, bueno, ustedes non pretenderán que tengamos carteles en 3 lenguas. E eu, sí, bueno, tamén podedes gasearnos e así xa non somos un problema. Bueno, isto é o que chamei eu el elefante na habitación. E que é el elefante na habitación? Bueno, pois estos son situacións nas que temos súa realidade evidente, incontrovertible e ignorada, por ser esta, pois incómoda, inoportuna,
outras cousas. Entón, el estudo da realidade xa non importa e lo que ten validez é el relativismo e toda a verdade depende del punto de vista. E esta política pues, alimenta un estado, como decía aquí, que de esquizofrenia social na que vivimos en permanente contradicción entre ser asturianos e falar galego. Y bueno, esto es una perla, esto es estupendo. En el informe que fixo a Academia da Lingua en 2007, pues empezan a decir que en el 2004 en el Parlamento gallego hubo un plan xeral de normalización da lingua galega. Neste plan, empiezan a detallar, ¿no? Dicen, neste plan propónse para o territorio do Naviaeo campañas entre os padres dos alumnos para que escollan a formación en gallego para os seus fillos. Programas na radiotelevisión gallega para este territorio. Creación de un periódico en gallego para a zona. Implantación del enseño da lingua galega, perdón, ellos dicen lingua gallega, en todos os centros públicos. Axuda para que os profesores podan dar clase en gallego, bueno, etcétera, etcétera, etcétera. E dicen, el planteamento teórico destas propostas, como se dixo, parte del presuicio gratuito, pretencioso e falto de rigor de que a variedade falada na Leonavia é gallego. É que non sei que fer, porque poño máis propiedades, é que non sei que... Pero como a labor científica é un presuicio, pois vale. Entón, hai unha habitación que se chama Asturias e hai un elefante que é o idioma gallego. Nos últimos 30 anos, pois hai unha política de exterminio amable da lingua galega. E pese a que representa a decenas de miles de asturianos. E cuáles son as características desta política de exterminio? Bueno, pois primeira, evitamos chamar a realidade por el seu nome, porque non queremos que teña identidade. Entonces, non se usa galego ni gallego e se usa términos como eonaviego ou galego-asturiano malentendido, que en ningún caso estarán al nivel da verdadeira lingua de Asturias, que é el asturiano. Esto imos verlo nel informe que fixo o Principado. Este é o informe que presentou o Principado al Consello de Europa. E é moi interesante. Está en inglés, pero podemos traducillo. Dice, 3 lenguas se hablan en la comunidad autónoma del Principado de Asturias. Castelán, que é a lengua del Estado e la única lengua oficial. Asturiano o bable, que é a lingua del a lingua del Principado. La lengua del Principado, que se habla en 60 de 78 municipios. Moito me parece. E gallego-asturiano o eonaviego, unha lingua, o sea, no la lingua, una lingua del tronco galaico-portugués, gracias, que se habla en 18 concellos del oeste de Asturias. Es decir, non se fala en ningún sitio máis. A xente que é de Leonavia e vive en Oviedo non fala gallego, non. E despois xa, bueno, isto é tamén estupendo. En 2021, la población de Asturias era de 1 millón, bueno, máis ou menos 1 millón de habitantes, que se distribuye da seguinte manera. Área en la que se habla gallego-asturiano, 30.000 tal habitantes. Área en la que se habla asturiano, 981.000 habitantes. Pero vedes que isto non é falantes, isto é habitantes que viven na zona que ellos delimitan como asturiano ou tal. Pero alguén daquén de Holanda ve estos números e dice, bof, é que hai 900.000 falantes de asturiano. Claro, é normal que solo se dé un 1% del presupuesto para eso que llaman eonaviego, que é unha lingua que veite tú a ver. Non sei como vai de tempo. Eu non sei, eu tampouco. Bueno, vou intentar ir un pouco máis, que non quero tampouco quitarnos tanto tempo. Bueno, outra propiedade del exterminio amable, norma antigaleguista del 93. Collen as normas del 90 e dicen, bueno, imos a asturianizarlas. As selles son griegas. E imos meter apóstrofos porque
porque queda moi ben, se parecese moito ao asturiano, e todos somos asturianos. Entonces, eu digo no artículo tamén que estas decisións non son inocentes, que hai un propósito de deformar o noso galego para que non se poda reconocer. E así, arrebatamos a dignidade, arrebatamos a condición de lingua, e digo que é un afán de convertir al elefante noutra cousa. Despois, con esta ortografía, eles amañaron a ortografía, despois acordaron que iba a ser oficial, que non é, porque carece de rango de oficialidade. E despois, curiosamente, a la Academia se le otorga competencia de custodia sobre nosotros. Pero, claro, é que faise sin respetar a xerarquía normativa. Entonces, é xa un acuerdo que non legalmente tampouco é que teñen oficialmente a tutela, pero podría pensarse un pouco en el proceso que hubo para darlle a competencia, non parece que fose moi legal. De todas formas, se vedes el informe que presentaron, dicen que a nosa variedade é galego-portuguesa, entón podemos decir a la Academia que non ten competencia sobre a lingua que reconoce que non é astur-leonés. Pero bueno, el poder de decisión sobre o noso galego reside en unha institución que vela por os intereses de outra lengua, e non conocemos ningún caso en el mundo. Bueno, conocemos el noso, pero nada máis. Vale, ahora xa estou acabando, imos mirar titulares de periódico, para ver un pouco, porque os titulares de prensa dan un pouco a idea de por onde se move a sociedade no momento en que se publican. Entón, imos ir desde el 89 hasta el 2006. Nos 80, colleron de Damaso Alonso, falaban del gallego asturiano sin guión. Entón, decían, el Principado dará el mismo trato al gallego asturiano que al vago. Gústame este titular, Pero isto foi no 89, os tempos eran outros. Despois, na lei de uso, non teño foto, pero bueno, a lei está publicada, xa pasan a gallego-asturiano, para decir, bueno, xa temos unha mezcla, xa vamos transitando, E despois, en 2006, xa dicen, no, gallego-asturiano é peyorativo. A Academia de la Lingua pide cambiar el vocablo gallego-asturiano por ser peyorativo. E eu estuve mirando e dixen, pero peyorativo como? En que sentido? Bueno, pues xa nos lo explica a Nueva España en 2009. El debate del origen de esta lengua trae de cabeza a la Academia de la Lengua Asturiana, non me extraña. Tal es así que en noviembre del año 2006 Ana Cano propuso utilizar denominación de Eonavier. Se trataba de una fórmula que perseguía desvincular, bueno, é que dícenlo, é que non se esconde. Se trataba de una fórmula que perseguía desvincular a propia fala de sus supuestos orígenes gallegos. La Academia considera que la denominación del gallego asturiano tiene connotaciones peyorativas de pertenencia al idioma gallego, por Dios. La propia Haya llevó también a cabo un estudio de campo é que, claro, fexo estudios de campo, claro. Na zona, onde preguntaba, tú es asturiano ou es asturiano hasta la médula? E despois, claro, decíanlles, e tú, como chamarías a tu lengua? Ou como chamarías eso que falas? Todo moi científico, académico, objetivo e... Sí, o sea, como dicen en inglés, bias, no, por Dios. Onde estamos? Pois estamos na remodelación del goberno. El pasado 19 de marzo se publica un decreto por el que se establecía a estructura da consellería da que depende a política lingüística. Nese decreto, el nome de lo que falamos nosotros sustitúese, pásase de gallego-asturiano, que é el que está na lei, pásase a decir eonaviego, non se menciona gallego-asturiano para nada. Y en el artículo 6 se establece
que la lengua asturiana es un patrimonio colectivo de Asturias. Punto. Xa, o sea, non hai máis. Bueno, imos fer a parada porque hai que tomar aire, hai que coller aire. E xa termino, pero para terminar, gustaríame acordarme de dos persoas. A primeira é Beni, que conocílo el año pasado. E todavía, incluso que pasaron anos, pero notase que ten presencia. E Beni, nas normas, el escribiu el limiar e dixo al final: como asturianos, que non renunciamos a nosa lingua e a nosa cultura propia, porque non renunciamos a ser nos mesmos, queremos, con esta primeira publicación de MDG, contribuir á dignificación e á difusión del uso del galego no occidente de Asturias, a vez que desexamos vehiculizar na nosa propia lingua a problemática da nosa terra, tradicionalmente marxinada e esquecida dos poderes oficiais. E este párrafo gustame moito, e cando uno está que xa dice é que isto é imposible, está todo en contra, pois lees este párrafo e dices, ala, imos para adelante. E despois, unha persoa que temos na sala hoy é que este titular é emocionante. Cando dice el señor Carlos Varela Aenge, que dice: el que elaborou el diccionario, que é unha obra, penso eu que as normas e o diccionario son as obras de referencia que temos para o noso galego. E dice: elaboré el diccionario galego de Asturias sin financiación, por amor a unha cultura. E eu penso que esta frase é tremenda, é maravillosa, e dice moito de lo que estamos fendo e de onde sale, porque lo sentimos. Pero seguimos adiante, pouco a pouco. E, bueno, aquí tedes as presentacións dos informes que imos fendo. El terceiro está xa en borrador, xa estamos revisándolo. E aquí está Marta, compañera nosa, que é poeta e escribiu un libro precioso, Rellustros, con cousas de xitos, de sensacións, de todo da nosa terra, e quedou moi guapo. E eu recomendo que podese comprar online, se non, pedides a asociación, mándamoslo, e é moi guapo. E, bueno, despois, pecho con a imaxe del pasado, presente e futuro da causa, e xa, cuesto, moitas grazas. Vendo como no galego exterior, como a xente resiste porque quere existir, resistir e reexistir, non? Pois é un exemplo para nós, para os que temos, non digo máis ou menos, pero temos moitas cousas adiantadas coa oficialidade e todo iso, pero ás veces non lle damos o valor que ten. Por iso ás veces ver estes exemplos de galegofalantes como a nós, que están en unhas condicións precarias, pois deberías servirnos para poder reflexionar un pouco. Máis nada, moitas gracias a todos.